Vamos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno Municipal previsto para hoxe, 29 de xuño de 2026, en cuya orde do día constan os seguintes puntos. Na parte resolutiva, o punto número 1, acta da sesión anterior. Entendemos que aprobada por unanimidade, non sei se hai algo que manifestar polos grupos portavoces, non. Apróbase, polo tanto, o punto número 1 por unanimidade. O punto número 2, expediente de recoñecemento de obrigas de exercicios anteriores. Aprobación. O dictame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do luns 22 de xuño de 2026 di o seguinte. A presidenta da sesión dou conta da proposta do alcalde, contida no expediente correspondente, cuya parte expositiva se transcribe. Achégase a relación de facturas correspondentes a prestacións realizadas en exercicios anteriores e de un importe total de 14.151,97 euros. Nas facturas incluídas na antedita relación queda acreditada a execución das obras ou servizos ou a recepción dos efectos e contan con conformidade do alcalde ou concelleiro delegado competente e, no seu caso, do persoal municipal responsable. As facturas constan debidamente rexistradas na contabilidade municipal e existe crédito adecuado e suficiente nas aplicacións orzamentarias correspondentes. Sen debate, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG, 4 abstencións dos representantes dos grupos municipais do Partido Popular, tres pongo aquí, sí, e un do Partido Socialista ditaminan favorablemente a proposta presentada e propoñen ao Pleno a adopción do acordo que xa é coñecido. Non sei se os portavoces queren manifestar algo polo Partido Socialista. Boa tarde. Nós simplemente vamos a manter o sentido do voto da Comisión, como vimos facendo en todos os recoñecementos de obrigas de exercicios anteriores, e non temos moito máis que engadir. Se hai que pagar os proveedores, pois hai que pagar, non queda outra. En este caso, nos congratulámonos que teñamos con que pagar. É o habitual. Polo portavoz do Partido Popular. Sí, moi boa tarde a todos. Eu, nesta miña primeira intervención, gustaríame solidarizarnos co pobo venezolano debido á traxedia dos terremotos que sucederon hai uns días. Suscribimos o apoio manifestado na rolda de prensa o venres polo propio alcalde e tamén dar moito ánimo a extensa comunidade venezolana que temos no noso concello. Así que moito ánimo e a disposición para o que podamos aportar. Dito isto, pois, o que sempre apuntamos neste tipo de recoñecementos de obrigas de exercicios anteriores, vámonos a abster, como sempre, para non entorpecer que as empresas cobren. O que sí que nos gustaría unha aclaración. No informe de intervención fala en canto ao suministro da fosa séptica, que se realizou dunha maneira verbal, dunha contratación verbal, sin seguir o procedimento contractual algún, e nós queríamos que se nos aclarase, primeiro, por que se fai deste xeito. Entendemos que, supoñemos que será pola urxencia, pero tamén nos gustaría saber a que foi destinada esa fosa séptica de 5.000 litros suministrada, polo que pon aquí, 13 de xuño do ano 2025 no listado. Moitas gracias. Ben, pasamos primeiro, vai contestar neste caso a concelleira de Facenda e despois fará según unha observación o concelleiro responsable. Sí, efectivamente, o recoñecemento extrajudicial é o terceiro, sigue sendo tamén algo de carácter residual, porque o total de todos os recoñecementos que se levan feitos non se representa ni sequera o 0,33%, son gastos que hai que pagar e que, dende logo, para, desde intervención, intentar cumplir o que sería o período medio de pago. Aí hai facturas pequenas moi diversas, entre as que se contan algunhas que entraron con posterioridade ao último recoñecemento, e en relación concreto da fosa séptica, o concelleiro de Medio Ambiente que explique precisamente a urxencia. Hola, boa tarde.
Entendo que non hai máis debate, simplemente daquela. O punto número 2 apróbase con os 13 votos a favor dos concelleiros do BNG e as 7 abstencións, neste caso, 2 do Partido Socialista e 5 do Partido Popular. Apróbase, polo tanto, o punto número 2. Punto número 3. Expediente de modificación orzamentaria, crédito extraordinario e suplemento de crédito número 1/2026. Aprobación. O dictame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do 22 de xuño di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta do alcalde contida no expediente que xa coñecido, cuxa parte expositiva se transcribe. O Real Decreto Legislativo 2/24 e o Real Decreto 500/1990 regulan estas modificacións orzamentarias e así establecese que cando deba realizarse algún gasto que non se poida demorar ata o exercicio seguinte ou non exista crédito ou o consignado sexa insuficiente, poderánse incoar un expediente de crédito extraordinario ou suplemento de crédito que deberá ser aprobado no pleno da corporación previo informe de interventor e ditame da Comisión de Facenda. O financiamento deste tipo de modificacións orzamentarias pode ser a cargo do remanente líquido de tesorería. Na memoria que forma parte deste expediente, xustifícase a necesidade e a urxencia desta modificación orzamentaria. O expediente foi informado pola interventora municipal. Sen debate, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG e 4 abstencións dos representantes dos grupos municipais do Partido Popular e do PSOE, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do acordo que xa é coñecido. Aprobar o expediente de modificación orzamentaria, crédito extraordinario e suplemento de crédito para o Parque do Chorís e a reurbanización da Rúa Darwin. Esta modificación orzamentaria, que ascende a 81.422,50 euros, financiarase co remanente de tesorería para gastos xerais resultantes da liquidación do orzamento 2025. Non sei se queren intervenir os grupos da oposición. Si, o noso grupo vai manter o sentido do voto declarado na comisión. Hai unha modificación orzamentaria, pois cumprirá todos os obxectivos que se pretenden nese sentido. Gracias. Polo Partido Popular. Nós tamén mantemos o sentido do voto manifestado na comisión, revisado o expediente e tendo en conta que o informe de intervención é favorable, mantemos o sentido da abstención. Polo tanto, apróbase o punto número 3, cos 13 votos a favor do Grupo de Goberno, 2 abstencións, neste caso 7 abstencións, 2 abstencións do Partido Socialista e 5 abstencións do Partido Popular. Pasamos ao segundo punto do orde do día, que sería a modificación do anexo de inversións e de gastos plurianuais do Orzamento Municipal do ano 2026. Modificación número 2, aprobación. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do 22 de xuño de 2026 di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta do alcalde de 17 de xuño do ano 2026 contida no expediente correspondente, cuxa parte expositiva se transcribe. No marco do Plan de Actuación Integrado Carballo a Man, cofinanciado polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional FEDER no período de programación 2021-2027, o Concello de Carballo resultou beneficiario dunha senda financiera FEDER por importe de 6.547.727 euros, cunha taxa de cofinanciamento do 60%, conforme a resolución da Dirección Xeral de Fondos Europeos. Neste plan de actuación, un dos proxectos céntrase na dinamización social, coa creación dun novo edificio para as entidades sociais e a mellora do entorno para a súa vinculación cos espazos e servizos próximos. Dentro deste ámbito, prevense as seguintes actuacións: creación dun novo edificio para as entidades sociais de cara a facilitar a colaboración entre elas, e reurbanización da Rúa Darwin para favorecer os desplazamentos peonís das persoas usuarias do edificio de entidades sociais. O Concello vén de acadar a colaboración da Fundación Amancio Ortega Gaona, institución privada sen ánimo de lucro, para a construción e equipamento do edificio de entidades sociais do Concello de Carballo e a súa comarca, por un importe máximo de 7.800.000 euros. A construción do edificio iniciarase no plazo máximo de 18 meses e deberá estar rematado en funcionamento nun prazo máximo de 4 anos. A actuación reurbanización Rúa Darwin para favorecer os desplazamentos peonís das persoas usuarias do edificio das entidades sociais financiarase con 60% dos fondos FEDER e o 40% da chega municipal. No orzamento xeral do Concello para o exercicio vixente non figuran contempladas ninguna destas dúas actuacións que, segundo os informes técnicos, terán carácter plurianual. A Intervención Municipal emite informe con data de 17 de xuño do ano 2026.
A vista do anteriormente exposto, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, por unanimidade dos seus membros, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Modificar o anexo de inversións que forma parte do Orzamento Xeral do Concello de Carballo para o ano 2026 para engadir as seguintes actuacións: novo edificio de entidades sociais, reurbanización da Rúa Darwin. Modificar o estado de proxectos plurianuais do Orzamento Municipal de 2026 para engadir os seguintes proxectos de gasto: novo edificio de entidades sociais, reurbanización da Rúa Darwin Carballo. Non sei se queren manifestar algo. Dentro do noso grupo nos mantemos o sentido do voto da Comisión e, en todo caso, tamén vamos a ser coherentes co que votamos cando se votaron os orzamentos neste pleno da Corporación Municipal, simplemente congratularnos que teñamos un pouco máis de cartos para destinar a outros departamentos ou a outras entidades ou outras cousas necesarias para este Concello. Polo Partido Popular. Ben, nós en este caso, como comentamos o outro día na comisión e tamén na xunta de voceiros, normalmente, como nós votamos en contra dos orzamentos, o que solemos facer en estes tipo de modificacións é absternos, non? Pero dada a excepcionalidade desta modificación, sendo estrictamente necesaria para poder aceptar esa donación da Fundación Amancio Ortega e para o correcto funcionamento do que son sacar os proxectos adiante, non? Tanto os proxectos do edificio de entidades sociais como de tal, pero en este caso vamos a apoialo. Vamos a apoialo, como digo, de xeito excepcional e no contexto que falamos do edificio de entidades sociais enmarcado en ese convenio que falaremos del de seguido. Primeiro, agradecer, lóxicamente, a unanimidade tamén neste punto, ainda que non sexa quizá o principal deste pleno, agradecer esa unanimidade de todos os membros da corporación, o que demostra tamén que cando hai cousas que son importantes todos debemos remar no mesmo lugar. Efectivamente, trátase de axustes, os que se van a aprobar neste punto, derivados directamente da consecución dese financiamento a través da Fundación Amancio Ortega. Por lo tanto, insisto, agradecerlle aos grupos, neste caso a altura de miras, e, polo tanto, apróbase por unanimidade o punto número 4 da orde do día. Pasamos agora ao punto número 5, convenio de colaboración entre o Concello de Carballo e a Fundación Amancio Ortega para o financiamento do edificio de entidades sociais do Concello de Carballo e a súa comarca. Aprobación. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do 22 de xuño de 2026 di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta do alcalde de 16 de 6 do ano 2026 contida no expediente correspondente, cuxa parte expositiva se transcribe. E nos antecedentes hai que deixar claro que, mediante providencia da Alcaldía de data 10 de xuño de 2026, iniciase un expediente para tramitar o convenio de colaboración coa Fundación Amancio Ortega Gaona para o financiamento do edificio de entidades sociais de Carballo e a súa comarca. Neste marco, tras a xestión pertinente, a Fundación ofreceu ao Concello de Carballo a posibilidade de financiar o proxecto municipal relativo ao edificio das entidades sociais do Concello de Carballo e a súa comarca. No expediente figura un borrador de convenio sobre o que se traballou de forma conxunta coa Fundación, e agradecendo tamén aquí o traballo realizado dende os servicios de Secretaría e Intervención. Segundo, a Fundación, segundo os seus estatutos, é unha entidade sen ánimo de lucro, cuxo patrimonio está afectado de modo duradeiro á realización dos fins de interese xeral propios da institución. O obxecto do convenio é o financiamento do edificio de entidades sociais do Concello de Carballo e a súa comarca. O convenio articúlase en 14 cláusulas, das que se destaca o previsto na cláusula primeira, na que se determina que a Fundación comprométese a doar ao Concello a cantidade máxima de 7.800.000 euros para a construción e equipamento dun edificio para albergar un centro de día, as instalacións da Cruz Vermella, unha unidade de atención e servizo para diversas entidades sociais, así como o Centro de Información da Muller do Concello de Carballo e a súa comarca. En data 15 de xuño do ano 2026 emite o informe xurídico favorable de Secretaría. Rubén Lorenzo,
concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, comenta que da redacción do convenio dedúcese que os ingresos recibiránse coa presentación de certificacións realizadas, pero o seu grupo quere saber se o orzamento de gastos consignaránse os créditos para a súa realización. Belén Lendoiros Morís, concelleira do Grupo Municipal do BNG, responde que nos informes consta o plan de obra por anualidades. A vista do anteriormente exposto, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, por unanimidade dos seus membros, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do acordo ao que acabamos de facer referencia. Antes de pasar ya a abrir esa quenda de intervencións, eu creo que permítame que felicitar a todos os membros desta corporación, pero por extensión ao pobo de Carballo, ao traballo diario que se fai durante moito tempo e por esas entidades sociais, día a día, que realmente é o que nos permite chegar hasta isto, hasta a asinatura dun convenio que podemos calificar de histórico para a nosa vila, para o noso concello, que suporá o máis importante, que é atender mellor ás persoas. As persoas deben centrar a actividade política, polo menos dende o noso grupo, dende o grupo de goberno do BNG, témolo moi claro, e actuaremos sempre neste sentido. Agradecer unha vez máis ese talante favorable en todo momento e de votar a favor deste convenio. Eu creo que iso di moito das persoas e dos concelleiros que nos sentamos aquí. A nosa labor debe ser precisamente esta, facer o que sea o mellor para os carballeses e as carballesas. Polo Partido Socialista, non sei se quere fazer intervención. Sí, gracias, señor alcalde. Eu súmome e asumo as palabras que vostede acaba de pronunciar neste pleno. Dentro do noso grupo sempre defendemos as persoas por riba de todo o demais en canto ás políticas. En todo caso, nos entendemos que é un día de fonda satisfacción para este pleno e de xeito moi especial para o Grupo Municipal Socialista. Temos na orde do día a aprobación do convenio coa Fundación Amancio Ortega para o financiamento do edificio de entidades sociais, un proxecto que, como todos vostedes saben, o PSOE de Carballo leva defendendo e incluindo con orgullo no seu programa electoral dende hai 11 anos. Esta idea naciu co seu das propias entidades coa firme intención de dar resposta a unha necesidade histórica, darlle un espacio físico digno e estable ás entidades sociais carballesas, que, mailo seu impagable labor, non contaban con instalacións propias nin con recursos suficientes para conseguilas. Ver que hoxe damos este paso crucial, sumando esforzos por riba das diferenzas políticas, parécenos o mellor exemplo da política útil para Carballo. Queremos poñer en valor que este proxecto non nace para ser un edificio puramente burocrático ou administrativo, baleiro de alma. Desgrazadamente, en iniciativas parecidas de outras administracións, ás veces vimos como grandes investimentos rematan converténdose en simple oficinas frías. Aquí non vai ser así. Iso, ademais, é o que nos esperamos. Este centro vai albergar servicios esenciais e humanos de primeira necesidade. O centro de día para enfermos de Alzheimer, o espazo para a Cruz Vermella, as unidades para o apoio de nenos e nenas con necesidades especiais e as prevencións de adiccións. Este vai ser un espazo vivo, un centro de referencia que ofrecerá solucións reais, prácticas e concretas para as nosas entidades sociais, para que as nosas entidades sociais poidan traballar de xeito coordinado, compartindo recursos e optimizando o seu día a día. Un proxecto desta envergadura, que conta cunha chega máxima de 7,8 millóns de euros gracias á solidaridade e ao mecenado, merece toda a nosa xenerosidade política. Dende o Partido Socialista non imos facer disto un campo de batalla, todo o contrario, poñémonos a disposición deste goberno local para colaborar en todo o que sexa necesario. Os prazos do convenio son estrictos, 18 meses para iniciar e 4 anos para que este en pleno funcionamento. O noso maior desexo é que este centro se converta pronto nunha realidade visible na Rúa Vázquez de Parga. Para iso, dende a Comisión de Seguimento que recolle o texto, o noso papel vai a ser de total colaboración, sumando ideas para que a xestión económica e o plan de obra por anualidade se desenvolva coa maior axilidade posible. Limpando o camiño de calquer obstáculo, creemos firmemente na suma de esforzos. O edificio será 100% municipal de todos e de todas as carballesas,
construído sobre un lugar con tanta memoria como as antiguas escolas dos mestres e blindado para uso social polo menos durante os próximos 15 anos. Señor alcalde, señores e señores concelleiros, Corporación Municipal, dende o Partido Socialista, desexámoslle o mellor dos éxitos neste proxecto. O éxito deste edificio será o éxito de todo Carballo e, sobre todo, de quen máis o necesita. O noso voto non pode ser de outro xeito, vai a ser un sí rotundo, colaborativo e esperanzador. Moitas grazas. Moitas grazas, lóxicamente, polo voto favorable, pero tamén polas súas palabras. Polo portavoz do Partido Popular. Ben, este convenio, sen dúbida, e creo que non cabe ninguna dúbida, e creo que todos estamos absolutamente de acordo, de que é unha gran noticia para Carballo. Unha das mellores noticias que Carballo recibiu nos últimos anos. Partimos dunha necesidade demandada polas entidades sociais do noso Concello, e eu quero recordar que era un compromiso do Grupo de Goberno que data xa do ano 2018 e da campaña do ano 2019. Unha infraestructura que vai a ter carácter de servizo comarcal, non só municipal, e que será unha realidade gracias a unha entidade a que lle temos que agradecer, tanto a entidade como a quen lle dá o nome. Debemos de estarlles agradecidos sempre polo que supón para a nosa provincia e para a nosa comunidade e polo que vai a supoñer en esta ocasión para Carballo. Sirva o noso voto favorable para amosar a nosa total colaboración co Goberno municipal no camiño que queda por diante, que non é sinxelo. Hai que cumplir ca parte que lle corresponde ao Concello do convenio, e o Grupo Municipal do Partido Popular vai a remar sempre a favor de que, máis pronto que tarde, contemos con ese edificio que, sen dúbida, vai a ser unha referencia, eu creo que a nivel de toda a nosa comunidade autónoma. Dito isto, e sen ánimo de abrir debates, simplemente algunhas dúbidas que nos xurden e esperamos que se nos podan aclarar. Na cláusula 9 do convenio figura que para garantizar o cumprimento do convenio crearás unha comisión de seguimento. Nos gustaríanos saber, porque é potestade do Concello asignar a representantes nesta comisión, e gustaríanos saber se van a ter en conta a todos os grupos políticos ou se simplemente vai a estar formada por técnicos e por membros do Goberno municipal. E ao fío desta gran noticia para Carballo, sí que nós queríamos, na nosa labor de oposición, facer unha solicitude. Creemos que está totalmente xustificado que non só traballemos para que ese centro de entidades sociais sexa unha realidade. Eu creo que temos que ter unha amplitude de miras para esta zona que, sen dúbida, vai ser unha zona de servizos para todo Carballo. Temos o proxecto que está en camiño de ampliación do centro de saúde para a súa conversión nun centro integral de saúde. Estamos ante unha zona que conta cunha residencia pública da terceira idade, un centro de día, o edificio da Axencia Tributaria, e hai que lembrar que no edificio do antigo ambulatorio está agora aloxado o CIM, os Servicios Sociais do Concello, a Unidade de Atención Temperá e a Unidade de Conductas Adictivas. Nos entendemos que é unha área de servizos para os carballeses, e coas incorporacións destas novas infraestructuras que están agora mesmo proxectadas, consideramos que o Goberno municipal debe dar un paso máis. E nós ese paso máis pedímolo dende o punto de vista de desarrollar o ámbito que está pendente de desarrollo. Hai que lembrar que no plan xeral todo o que é o ámbito pegado, por decirlo de algún xeito, ao solar onde vai estar ubicado este edificio de entidades sociais é un solo urbano non consolidado. Estamos falando da área de reparto R17, 27.000
187 metros cuadrados. É un ámbito que, como constaba no Plan Xeral aprobado no ano 2016, tiña máxima prioridade para ser desarrollado en ese primeiro cuatrienio, é dicir, no cuatrienio 16-20. Estamos no ano 2026, pasaron 10 anos, que nós teñamos coñecemento, non hai ningún movimento por parte dos propietarios, que é a quen lle corresponde facer ese desarrollo. Nós consideramos que neste caso, segundo o que acabamos de manifestar, está máis que xustificado que sexa o Concello o que promova o desarrollo deste ámbito, como xa se fixo en outras zonas que, por certo, eran menos prioritarias no Plan Xeral. Estou falando, por exemplo, de que hai un ano aproximadamente fixemos os trámites neste pleno para cambiar o ámbito do rego da balsa de compensación a cooperación, un ámbito que no Plan Xeral tiña prioridade para pasado o segundo cuatrienio, é dicir, casi non rematara a prioridade marcada polo Plan Xeral e xa o Concello moveu ficha, dende o noso punto de vista, de xeito acertado para desarrollar ese ámbito. Polo tanto, a nosa petición, sempre como unha proposta en positivo e sin ánimo de confrontar, pedir un pouquiño máis de ambición, tendo en conta o que vai a supoñer todo ese ámbito para Carballo, que se aposte e se inicien os trámites para modificar ese sistema de compensación a cooperación e sexa o Goberno municipal o que tome as riendas da consolidación e da urbanización desa área de reparto R17. Insisto, unha gran noticia para Carballo e, por suposto, reitero o noso voto favorable. Tomamos nota desas apreciacións e agradecemos igualmente o voto, a unanimidade manifestada neste caso é o voto favorable do Partido Popular. A portavoz neste caso do Goberno. Boa tarde a todos e a todas. Este voto unánimo o que deixa claro é que o máis importante para esta corporación municipal e sobre outras cousas é o benestar das persoas. Este convenio que aprobamos hoxe non é un trámite máis, é a asignatura unha asignatura histórica dun compromiso social da creación dun espazo que vai ser o corazón do voluntariado, de dar axuda, da xustiza social para o noso Concello. Como decía Mari Carmen, collo as túas palabras, un lugar con alma, de cuidar a quen o precisa e tamén de dar acollida e recursos a quen dedica o seu tempo e os seus esforzos a axudar aos demais. Como se comentou aquí, xa polos dous grupos, chegamos a este edificio a base de escoitar as entidades, de recoller as súas necesidades, de deseñar un edificio que vai a dar resposta a todo o que precisan para poder seguir prestando os seus servizos co seu bo facer que levan facendo tantos anos, pero agora cun pequeno cambio solo. É a ubicación e un espazo novo, moderno, accesible, acorde cos tempos actuais e avalado sempre pola súa labor histórica, o que levan facendo tantísimos anos para axudar non só aos veciños e veciñas de Carballo, senón de toda a comarca e da Costa da Morte. É un proxecto ambicioso que chegamos hoxe despois dun traballo incansable. Falábase de que empezouse en 2019, decía o portavoz do Partido Popular. En todos estes anos, cunha pandemia de por medio, nunca se deixou de traballar neste proxecto porque se considerou sempre que era un proxecto necesario. E era unha maneira de agradecerlle todo o traballo que levan feito as entidades, nin máis nin menos. Simplemente é un agradecemento e dar a resposta que precisan. Queremos que sea un edificio referente, donde haxa axuda, traballo, risas, porque tamén vai haber espazos para nenos e nenas. Queremos que se traballe, que se mellore a calidade de vida das persoas, que se creen lazos, que se creen redes, que se traballe en conxunto, que haxa diálogo, que se traballe de maneira máis organizada, porque ao final estar todas as entidades xuntas vai nos a beneficiar as propias entidades e a todos e todas nós.
Como xa se comentaba, pois vai a recoller o centro de día para persoas con Alzheimer e outras demencias, deseñado con cariño acorde á norma, con luz, con todas as necesidades, recollendo as demandas que sempre se nos fixo por parte, neste caso, de Afaber, a súa experiencia e o seu vou facer, van facer que ese centro de día sexa unha realidade e que dé resposta a 40, como máximo, porque así o dita a lei, a 40 persoas usuarias que poidan estar ali, mellorar a súa calidade de vida e tamén a das súas familias, porque ao final tamén mellora a conciliación familiar. Cruz Vermella, que tamén vai ter un espazo pola Rúa Mendel, tamén adaptado á súa propia natureza, á natureza do seu traballo. E os espazos intermedios pois, albergarán toda a vida, toda a dinámica, todos os traballos diarios de Vieiro, de Un Paso Máis, da Asociación Española contra o Cancro, de Aspaver, de Íntegro, e creo que xa non me esquezo de ninguén, e se me esquezo pedirlle disculpas. Pero sí que queremos que sexan felices neses espazos e que traballen. E agradecervos a todos os grupos e a todos vós o voto favorable e tamén agradecer á Fundación Amancio Ortega que confiara en Carballo, que confiara no traballo das entidades e que sexa o aliado deste Concello para poñer a Carballo na vanguarda do benestar social. Simplemente, grazas a todos vós, á Fundación Amancio Ortega e, sobre todo, grazas ao traballo que levan feito as entidades sociais de Carballo e de fora de Carballo, pero que revirta a súa actividade nos nosos veciños e veciñas de Carballo, porque iso é o que move e o que nos leva a asinar este convenio. Moitas grazas e boa tarde. Antes de iniciar unha reflexión final, que eu creo que, pola miña parte, que eu creo que o asunto ben o merece, contestar a unha cuestión puntual sobre a actuación nese ámbito. Dende o Concello, o proxecto de organización dese ámbito que vostedes facía referencia está xa en supervisión municipal e levarase a aprobación ao longo deste ano se todo vai como debe de ir. Eu creo que este goberno dou e dá cumplida, digamos, do seu traballo, explica como se traballa e cumple co que se fai, porque xa tivemos experiencias tamén nesa zona da zona onde vai estar o novo CIS, é dicir, o Concello tivo que mobilizarse, moverse para unha actuación que levou o seu tempo, pero fíxose, desde logo, falando con propietarios, chegando a acordos, buscando mellorar a atención sanitaria que teñen os carballeses e as carballesas. Pero, como digo, o proxecto de urbanización desa zona está en supervisión municipal e avanzarase ao longo do ano. Eu creo que xa, para concluir, primeiro, eu creo que temos que estar todos moi orgullosos hoxe, todos que estamos aquí presentes. Pero eu creo que o principal é que de ben nacidos é ser agradecidos. Non hai outro xeito de abordar este punto de orde do día que non sexa desde o agradecemento sincero á Fundación Amancio Ortega. Primeiro, por acceder, xa a primeiros de ano, a entrevistarse co grupo de goberno, para presentarlles o proxecto de edificio de entidades sociais do Concello de Carballo e a posibilidade de que a Fundación contribuíse á súa execución. Tamén agradecidos, e hai que dicilo así, polo trato exquisito dispensado e a escoita atenta cando se lle explicou este proxecto. Un proxecto que hai que recordar está enmarcado na folla de ruta do Plan Estratégico Carballo do 2030. Estamos no ano 2026. Un edificio que, tras un proceso de escoita activa por parte do Goberno, buscaba dar resposta ás necesidades de espazo físico manifestado polas diversas entidades sociais deste Concello, como ben explicaba a Concelleira de Servizos Sociais, pero que entendíamos que debíamos ir moito máis alá, aproveitar todas as potencialidades das entidades sociais e crear sinerxías entre elas, compartir espazo e sumar, neste caso, forzas cun obxectivo claro, mellorar a atención das persoas usuarias de cada unha das diferentes entidades. Ao tempo que, con este novo edificio, Carballo convírtese nun referente a nivel galego e estatal no relativo aos coidados e a atención social.
Concorrer e acceder ao financiamento para o edificio de entidades sociais no marco dos fondos EDIL supuxo xa un factor acelerante para facelo realidade nun prazo temporal razoable. Pero dende o Goberno entendíamos que era necesario ir máis aló, explorar a posibilidade de aportación económica privada que contemplaban as bases dos propios fondos. De aí que acudísemos á Fundación Amancio Ortega, cun proxecto xa definido, con financiamento e cun cronograma de execución claro. Pero hai que buscar, como digo, sempre mellorar. Eu creo que é a nosa obriga como gobernantes. E aí a Fundación xogou un papel fundamental. Entendeu a filosofía do proxecto, o alcance supracomarcal que ia ter e valorou o modelo de xestión do novo edificio, no que serán as propias entidades as que se responsabilizarán da xestión dos espazos compartidos e cedidos ao tempo que o Concello asume o mantemento do mesmo. Así, un proxecto moi digno e ben diseñado de 4,5 millóns, que foi o que se lle presentou á Fundación, converteuse, gracias á súa xenerosidade, nun proxecto de 7,8 millóns que pon a Carballo a vanguarda galega do benestar e atención á calidade de vida de toda a veciñanza. Para isto foi fundamental o traballo desempeñado polas entidades, dende logo, ao longo dos anos e o seu compromiso co territorio e coas persoas. Tamén a aposta decidida e tenaz da Consellería de Servizos Sociais e Igualdade e do Grupo do Goberno completo por este novo espazo referente, pensado para as entidades sociais locais, pero con vocación supracomarcal. Agradecer, como non, e reitero, e non me cansarei de facelo, a altura de miras de toda a corporación para sacar adiante por unanimidade e sen fisuras un proxecto que é estratéxico e ilusionante para o noso Concello. Mas tamén é importante poñer de relevo que este é un logro colectivo dunha comunidade madura dende o punto de vista social. Un logro de todos os carballeses e de todas as carballesas que ano tras ano arriman o ombro para facer do noso Concello un bo lugar para vivir. Levamos anos traballando dende o asociacionismo, a administración local e a sociedade carballesa ao completo para que este proxecto se converta nunha realidade pronto. A aprobación por unanimidade de toda a corporación do convenio coa Fundación Amancio Ortega, que asinaremos nos próximos días, achéganos moito máis ao edificio de entidades sociais de Carballo, ao obxectivo final, que é mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. E por isto, eu creo que o único, para rematar, as palabras que se poden pronunciar son parabéns a todos e a todas. Procedemos, polo tanto, á votación do punto número 5, aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Carballo e a Fundación Amancio Ortega para o financiamento do edificio de entidades sociais do Concello de Carballo e a súa comarca. Entendo que por unanimidade de todos os presentes. Moitísimas grazas. Pasamos xa así á parte de control, resolucións da alcaldía. Dase conta expresa das seguintes resolucións. Decreto 1633/2026, Patrimonio, expediente de investigación dun camiño sito no lugar de Casas Novas, parroquia de Verdillo. Resolución, recurso de reposición. Decreto 1669/2026 de 12 de xuño, Patrimonio, aceptación de constitución de servidume en favor do Concello de Carballo para a execución da obra Melloras na rede de abastecemento e saneamento en Agrela, parroquia de Carballo, sobre a parcela con referencia catastral referenciada. Decreto 1702/2026 de 17 de xuño, Patrimonio, alta no inventario municipal dun camiño sito no lugar de O Monte, parroquia de Carballo, alta no inventario municipal. O punto 6.2, resolucións ditadas entre o día 20 de maio do ano 2026, número 1396, e o día 19 de xuño do ano 2026, número 1781. No punto número 7, acordos da Xunta de Goberno Local. Actas de sesión da Xunta de Goberno Local do 18 de maio do ano 2026 a 1 de xuño do ano 2026. Rogos non hai, pero sí que creo que quedaba registrada unha pregunta por parte do Partido. Dúas, eran dúas. Eu creo que entrou unha sola. Non o sei. A nós non sei se houve algún. Non, entrar creo que entrou unha sola. Entrou a de. Sí. Pero en todo caso, se quere, non sei se. Pasa que non temos conocemento dela, claro. Pero, bueno, de todos modos, vostede pode formulalas, e se así entendemos todos oportuno, se se pode responder no momento, responderase, se non quedaría a resposta encima da mesa para o seguinte pleno. Empece, polo tanto, polo que vostede considere oportuno.
comezo. Bueno, fago na pregunta, tal como está registrada, faise unha introdución sobre a figura de Manuel Facal Ponte e centrámonos en que no mes de xullo do ano 2024 o noso grupo, o Grupo Municipal do Partido Popular, facía un rogo ao goberno local no que se solicitaba facer un estudo que permitise valorar o estado da escultura e se afrontase unha restauración para preservar esta obra do artista Carballés. Falamos da rotonda, do escalo, a escultura que está instalada dende o ano 2007 na rotonda que dá entrada ao polígono de Carballo. Nos preguntábamos, solicitábamos nun rogo que se fixese ese estudio, repito, para valorar o estado da escultura e que se afrontase a restauración para preservar a obra, así como unha vez realizado o estudo e valorado o custo de actuación de conservación, se consignase a partida necesaria nos orzamentos de Carballo para o ano 2025. Sorprendentemente, a resposta que se dou a ese rogo por parte do señor Ferrero, o anterior alcalde, foi que se compartía o espírito do rogo e manifestouse que había que facer cálculos económicos e incorporar os orzamentos do 2025, aclarando que tería que ser sustituída porque, según as palabras do señor Ferrero, é difícil de recuperar. En tal caso, faríase unha réplica. Así se recolle na acta de xullo do ano 2024 do Pleno. 2 anos despois daquel rogo, entendemos que nada se fixo para preservar a escultura, polo menos a simple vista o deterioro da mesma é cada vez máis evidente. Segundo a información que se recolle na plataforma de contratación do Estado, consta, na relación de contratos menores do Concello, o contrato menor 82/2025 de servizos adxudicado o 17 do 12 do ano 2025, denominado Reparación da escultura O Escalo, con un importe de 14.000 euros. E, así mesmo, nesa información figuraba que o prazo de execución era de 6 meses. Entendemos que se adxudicou o 17 de decembro do ano 2025, esos 6 meses xa están vencidos. Ante esta situación, o Grupo Municipal do Partido Popular trasladamos a seguinte pregunta. Existe algún informe feito ou encargado polo Concello con algunha base técnica na que se acredite que a escultura O Escalo se pode recuperar? Cales son exactamente as actuacións que se teñen previsto executar con ese contrato menor por valor de 14.000 euros? Respétase con estas actuacións a obra do autor en base a algún respaldo técnico que así o acredite? E, por último, se se concedeu algún tipo de prórroga para ampliar a execución das actuacións dese contrato menor, porque entendemos que xa están vencidos os 6 meses que figuran na información da plataforma de contratación do Estado. Moitas gracias. Para responder o concelleiro. Vale, agora sí. Bueno, boa tarde. Ese contrato asinouse, bueno, como figura na información que vostede comenta na plataforma de contratación, hai 6 meses, é certo que está fora de plazo. Nese contrato, o que se recollía era, en canto ás actuacións a executar, era a eliminación de ferruxe, da pintura, un tratamento de galvanizado, bueno, primeiro, unha reparación daquelas partes que puderan presentar alguna imperfección, galvanizado e pintado. A hora de tomar a decisión de que actuación procedía, contouse tanto co asesoramento de varias persoas que traballan con ese tipo de tubaxes para analizar realmente se era viable a reparación e co asesoramento dunha persoa que colaborou estreitamente co artista a hora de crear a obra. Como curiosidade, dicirlle que intentouse no último mes en varias ocasións a súa desmontaxe para poder proceder a reparala,
pero coincidiu con varias convocatorias de folga do metal que desaconsellaban que houbera unha grúa de grandes dimensións ali traballando. Esperamos que en breve poida ser xa desmontada e parada. Se quere formular, sí. É moi sinxela de respostar e no caso de que non se poda respostar neste momento, pois deixaríamola sobre da mesa para a seguinte. A actuación de humanización da Avenida Finisterre constitúe unha das intervencións urbanas máis necesarias e demandadas das previstas polo Concello, tanto pola súa dimensión, no que atinxe a mellora integral de accesibilidade, renovación de servicios, ampliación de beirarrúas, reorganización de aparcadoiros e creación de zonas verdes, como polo seu impacto na mobilidade e na seguridade viaria de Carballo. Trátase dunha obra cofinanciada mediante un convenio coa Xunta de Galicia que achegará o 70% da inversión, na que, segundo o dito convenio, a execución e a xestión do proxecto corresponde íntegramente ao Concello de Carballo. En decembro do ano 2025 formalizouse a adxudicación da redacción do proxecto á empresa Giga SL cun importe próximo aos 46.000 euros e un prazo de execución ou de entrega do proxecto, neste caso, de 6 meses, prazo que nos entendemos xa estaría vencido segundo a data de contratación. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular formula a seguinte pregunta. Foi entregado ao Concello o proxecto de humanización da Avenida Finisterre por parte da empresa adxudicataria e cales son os pasos que se teñen previsto seguir por parte do Executivo local unha vez se dispoña dese proxecto. Moitas gracias. Para responder, Juan Seoane, concelleiro de Urbanismo e Mobilidade. Pois foi entregado dentro do prazo, faltaba creo que un día ou dous para mate do prazo e agora mesmo estamos coa supervisión dese proxecto. Unha vez supervisado, aprobarase e seguirase co procedimento administrativo. Pois non habendo máis asuntos, pois levantamos a sesión. Moitísimas gracias a todos e a todas.